Este congreso é necesario, porque ademais aquí se pon en solfa e se pon encima da mesa a voz do consumidor, das persoas da calle, nós mismos, pero sempre desde unha perspectiva moito máis amplia de toda a sociedade. E é fundamental falar daquelas cousas que ás veces se evitan falar en outros foros, e eu creo que en ese sentido estes congresos son fundamentales pois, para que realmente se falen das cousas que son moito máis importantes. En este caso, pois, os temas que hoxe se traen a este congreso son de máximo interés e de debate dentro das nosa sociedade, e é importante que un foro como estes exista para que aquí realmente salga unha opinión en donde non haxa ningún sesgo de ningún tipo. Bueno, sin duda ninguna, o sector leva reclamando conjuntamente coa Administración Autonómica desde xa fai máis de 3 anos a baixada do IVA. Creemos que é un aspecto fundamental para animar ao consumidor a consumir pescado, non porque o pescado seña caro, sino porque incluso na cesta da compra que se instaurou fai 3 anos se baixou o IVA de outros produtos básicos e non do pescado, e ao final eso tamén crea certa competencia ou certa discriminación, e tamén ao consumidor sempre vai ver ou vai ter esa percepción de que o pescado é máis caro que o resto dos produtos. Por lo tanto, ese baixado do IVA é esencial e ademais sabemos que é unha medida moi fácil de tomar, e tamén temos estudios incluso en donde se nos valoran estudios económicos feitos pola universidade que nos dicen que incluso esa baixada do IVA supoñería un propio crecemento do propio sector e tamén incentivaría o crecemento e maiores números de empregos. Por lo tanto, eso é fundamental. Como eso non se pode levar adiante, nosotros desde a Administración Autonómica estamos a facer, por outro lado, campañas de promoción, o que están nas nosas mans, campañas de promoción que tamén vemos o éxito que están a ter. O 25 kilos por persona ao ano é o que se está consumindo en Galicia, por 18 que se fai no término de todo o Estado español. O Estado tampouco está a facer esas campañas de consumo de pescado que lle está a demandar o sector, campañas que sí se facían xa fai bastantes anos e que sabemos que axudarían moitísimo para que a xente se animara a consumir pescado. Pescado é salud, por lo tanto non é cuestión tampouco de renunciar a un alimento que nos dé salud e que nos dé benestar. E despois, por outro lado, nosotros tamén estamos e vamos a lanzar ese bono peixe, que tamén é un aliciente para que a xente se anime a seguir consumindo este produto que é tan saludable e que é tan noso. Salud por un lado e por outro lado que é noso. Ao fin e ao cabo, falamos dun produto onde Galicia se identifica absolutamente dentro do sector do mar, e falamos dun produto en onde moitas das nosas vilas teñen a súa fonte económica, a súa fonte de vida está relacionada co mar. Por lo tanto, xogámonos moitos cos produtos do mar, xógase moito Galicia. Eso sí, estamos únicamente desde a Administración Autonómica, conjuntamente co sector, solos a hora de facer o posible para que a xente se anime a consumir pescado.